Mac y 2 huevos duros. Oiga, señorita. Ya la iban as gafas o carallo, sempre había unha bronca. Que pasa, freaks? Hoxe imos a estar con Antonio Durán, máis coñecido como Morris. Este home convertiuse no cuñado máis famoso de Galicia grazas ao seu traballo en Pratos Combinados. Mais non podemos olvidar as súas interpretacións en series como Padre Casares e Fariña e en filmes galegos como Docs ou Asmorga. Xa a nivel estatal conta cun extensísimo currículo onde podemos destacar o seu traballo en filmes como Princesas ou La Piedad e aparicións en series de éxito como El cuerpo en llamas ou 30 monedas de Alex de la Iglesia. E para os máis freaks da dobraxe, olle o dato, porque o bo de Morris foi o encargado de interpretar ao mestre Mutenroy de Dragon Ball Z na versión en galego. Poucas bromas! Imos falar un chisco co bo de Antonio. Listos, caníbales? O cine me provocou unha infancia un pouco desgraciada, porque salía do cine, me metía nas batallas para intentar reproducir a iban as gafas o carallo, sempre había unha bronca. Pois mira, ese film en realidade foi a primeira película que vi na miña vida e me quedou marcada porque o día seguinte, ao cabo dunha semana, tiveron que levarme a óptica e poñerme gafas, porque aí foi, se me puxeron roxos. Pero bueno, eu son de Teis, e había un cine en Teis, o cine Roxy, que nos chamábamos El Moco, pero non me preguntes por que se chamaba El Moco, porque eu era dos rapaces pequenos. E era unha película que se titulaba Emboscada, un western, bueno, máis ben de apaches, vaqueiros e tal. E esa foi a primeira película que vin. Vin moitas ali no Roxy, que solíamos ir así os domingos, cando nos daban cartos, que non había pagas daquela. E veía moito western, moita de romanos, e esa foi Emboscada en el cine Roxy, de Teis. Bueno, escenas, claro, se vou a películas podría nombrar 50. Ademais, a mí me gustan todos os xéneros, podría ser cómico, dramático, de terror. O que pasa é que hai unha que xa de chaval, me encantaba e é El camarote de los hermanos Mars. Porque eu cada vez que a veía me parecía que non tiña fin. E era increíble, porque ademais despois algunha vez xoguei en teatro a improvisar eso, porque te quedaba un pouco na cabeza. E encantábame, bueno, a min Groucho Marx para min era a de Dios, pero esa escena non sei canto, non te podería dicir canto dura, pero é que é longuísima. E eses planos xa todos amontonados, e el outro, y 2 huevos duros, oiga, señorita, pase, e tal. Pois me facía moitísima gracia. E casualmente, Manquiña chegou a facer un anuncio de conservas desa escena e a clavou, porque se ponía bigote, e Manqui un tipo alto e un moi bo imitador, e se ponía como Groucho, e o doblou o tío que doblaba a los hermanos Mars a castellano. Entonces, parecía tal cual. Eu cheguei a discutir con xente que era Manqui. Que non, joder, que non, porque claro, caen encima lle pos a voz do tío que estás acostumbrado. E tamén me fixo moitísima gracia, pero bueno, o importante é que me divertía moitísimo con esa secuencia. Bueno, hai unha película que é un peliculón e que non disfrutei por un feito en concreto. A película é El Resplandor. Vino nos Cines Plata, era unha sala grandísima e debíamos de estar 10 personas. Eu vivía en Canido daquela. Pasou que o meu pai morrera facía pouco e na cara o meu pai parecíase moitísimo a Jack Nicholson. E foi unha enfermidade, bueno, extraña, non vou explicar eso, pero había gestos e cousas que, o sea, entre que era inverno, que era El Resplandor, que me estaba recordando continuamente, non a disfrutei e aguantei hasta o final, porque é un peliculón. Pero tiven que volver a vela e vina varias veces porque é unha das miñas pelis favoritas. E ata me deu pánico irme a dormir a San Miguel de Olla, vivía eu, e coller o coche en pleno inverno salín descolocado do cine por completo. Pero máis que pola película, por esa historia. Realmente o meu pai se parecía moito na cara.
Bueno, sí que podo telo, pero con moitas películas, porque a mí encántame todo tipo de xénero e no cine son moi bo espectador, ademais, para ver cine. Pero sí é certo que desde pequeno me gustou sempre o western e en casa, incluso no cine, moitas veces fun amante do cine bélico. E entón, nesas películas dame igual as críticas, nin o que digan, nin quen traballe, o sea, vou para pasarme aí, empezo a ver aí ametralladoras disparando e como desembarcan en Normandía e tal, que logo hai grandes películas de eso. Pero moitas veces sí que fun ao cine a ver pelis un pouco de acción e de tal, que non me daba igual. Deste feito de vou evadirme, porque por entretemento e porque o xénero teño que recoñecer que non me disgusta. Bueno, algo de culpabilidade entón é lógico que teña. Danny DeVito, en Batman. Quédome con Marilyn. Director, vou coller un español porque teño, claro, podría nombrar a Scorsese, a Tarantino, tal. Pero bueno, prefiro quedarme en familia, Fernando León. Pois tamén me podría pasar, pero voume quedar coa carreira de Carmen Maura. Aí tamén, o sea, me descubro entre Robert De Niro, Leonardo DiCaprio, pero quédome con Fernando Ferran Gómez. Pois en films, en todos os Monty Python, A vida de Brian, me hubiera encantado. Hai unha peli extraña que eu vin cando se crearon, e que eu explico en pouquiñas palabras, cando se crearon os primeiros Milcicines no Calvario, e era moi novo, que é Arrebato, de Iván Zulueta. Unha peli que ten que ver co mundo das drogas, coa creación, bueno, o mundo das drogas utilizadas na creación, porque esa peli é extrañísima. E me quedou gravada para sempre, e volvín a ver, bueno, envelleceu un pouco mal, pero a mí me marcou no seu momento e nunca me olvidarei dela. Bueno, que gozache desta entrevista? Se vos tamén esnaquizabades os lentes representando batallas épicas na vosa casa, entón dadelle like, compartide e suscribidevos. Xa sabedes, unídevos a nosa tribu, Caníbales.